Bueno, boa tarde a todas e a todos, benvidos, benvidas a esta nova webinar do ciclo de entrevistas con responsables de recursos humanos das distintas empresas de Galicia. Bueno, hoxe estamos con unha persoa que non tiña que estar con nós, e non porque non o merecera, sino que ainda lle quedaban uns cuantos días, pero a verdade é que a persoa que hoxe tiña que estar con nós, que era o director da oficina de Santiago de Randstad, pois tuvo unha urxencia que non podía deixar de atender, e moi amablemente nos chamou a mañán dicindo que iba a facer todo o posible para poder conectarse, pero a primeira hora da tarde nos veu a decir que era técnicamente imposible, era unha urxencia de traballo, ademais por un accidente laboral, e non había maneira de non poder estar, non? Entonces, primeiro, pois agradecerlle a él, non, esa dilixencia que tuvo na comunicación. Ás veces as cosas pasan e non se poden solucionar antes, e agradecerlle a persoa que está connosco, que vou a presentar a continuación, a Ana, pois o ter con tanta rapidez, porque a verdade é que atracamos hoxe ás 3 da tarde dicíndolle se podíamos cambiar o día e que poda estar aquí connosco, non? Gracias no nome da Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo por estar todos aí conectados. Xa estades 76 persoas en este momento en directo a través de Zoom, e todas as demais que estaredes véndonos a través de Facebook, pero tamén nos consta que hai moita xente que, porque por estos horarios non lle veñen ben, segue despois a entrevista en streaming, co cal, moitísimas gracias a todos. Para as persoas que o que irades e o precisedes, decirvos que Paula, como todos os días, estará atendendo a conversa de chat, e todas as preguntas que nos vayan chegando iremoslas canalizando na medida que as podamos atender e as iremos transmitindo a nosa invitada de hoxe. E a vou a presentar sin máis, non? Ana Suárez Blanco, que está hoxe connosco, estudiou Psicoloxía na Universidade de Santiago de Compostela, como quen lle fala xa é unha vellenial, porque é do ano 99, non? Xa está licenciada no século pasado, e eso xa son palabras maiores, non? Pero eso tamén dá moitísima experiencia, leva toda a súa vida desenvolvendo a súa trayectoria profesional vencellado ao mundo dos recursos humanos, estuvo como consultora de selección no Grupo Nortempo entre decembro do ano 2000 e decembro do ano 2002, estuvo de directora da oficina entre xaneiro do ano 2003 e decembro do ano 2005, foi directora de toda a zona de Galicia entre o ano 2005 e o ano 2007, directora adxunta a xerencia entre o ano 2007 e o ano 2009, directora territorial para toda Galicia entre o ano 2009 e setembro do ano 2014, directora territorial para Galicia e Portugal entre xaneiro do ano 2012 e setembro do ano 2014, directora de calidade entre setembro de 2011 e outubro de 2015, e directora xeral en Portugal, de Nortempo tamén, entre setembro de 2014 e xaneiro do ano 2016. Desde novembro dese ano hasta a actualidade, xa 5 anos e un pouquiño máis, está en Delta Cargo como hoxe Assistant Managing Director de Recursos Humanos, non? Pois, nada máis, creo que o perfil fala por si só, e creo que Ana é unha persoa máis que axeitada e máis que apropiada para falarnos do que son os recursos humanos e para falarnos a todos e a todas bueno, pois como é esta realidade que a todos nos afecta en este tema dos recursos humanos, que a todos, valga a redundancia tamén, tanto nos importan. Ana, boa tarde. Hola, boa tarde a todos. Benvidos tamén aos que estades aí ao outro lado. A mí gustaríame, bueno, en primeiro lugar, como xa dixe, agradecerche pois infinitamente o que hoxe esteas connosco, porque, bueno, a verdade é que eso foi un pouco un atraco a man armada. Un asalto, isto é saltar ao ring. Efectivamente, non che tocaba todavía, pero de verdad que te agradecemos un montón, porque hoxe, como ben sabes, tiñamos unha urgencia. Por empezar de alguna maneira, Ana, que preguntas non debería facer, ti pensas, polo menos nada máis entrar pola porta, non? Alguén que vaya a unha entrevista de traballo. Ti que lle aconsellarías que tuvera paciencia polo menos en decir? A ver, de entrada eu penso que todas as preguntas teñen cabida e que sempre que hai un candidato, unha persona que ten unha dúda, que necesita unha aclaración, que ao mellor a veces suele pasar que se vaya a unha entrevista e non se ten a información suficiente, penso que todas as preguntas son adecuadas e penso que hai
os que máis temos que cambiar e mudar o xeito de facer as cousas somos precisamente os que estamos do outro lado, digo, da mesa ou da pantalla. O seleccionador é o que debería de expoñer dunha forma clara e concisa, dunha forma incluso estructurada, é dicir, cal é a actividade, cal é o posto, que funcións, que tarefas e, por suposto, no momento adecuado da entrevista, que non ten que ser todo no minuto 1, pero ir esclarecendo todas aquelas posibles dudas que surjan, pero xa que a información que damos xa quede claro e que a persona que está enfrente sepa do que estamos a falar. Non deberían de haber dudas realmente. E algo que se te ocurra cando non sea así, por exemplo, hai algunha muletilla que lle podamos decir ao entrevistador? Bueno, entendo que sí, non? Que hai xente que ao millor é moi directa, tamén irá co carácter, entendo que a persoa. Ou é máis ben un xogo de que tamén entra parte o xogo de, bueno, entrevistador, non sei. Parece que históricamente sí, parece que ir a unha entrevista é como facer unha estrategia, non? E levar esa entrevista medianamente preparada. Eu penso que como a naturalidade non hai nada. Outra cousa é que unha persona de cara a postularse a un posto, a unha posición, digamos, teña claro cal é o seu objetivo e teña argumentado, porque xa domina por que ele é un candidato idóneo, non? Pero de entrada, penso que todo de forma coherente, é dicir, se estamos dando a benvida e entras así pois dunha forma amable, pois tampouco de repente tes que dicir, mira, canto se vai a pagar aquí, cal é a retribución, é dicir, todo vai ordenado e todo vai, pero penso que nese sentido está máis da nosa parte, de como presentamos un posto de traballo e as súas condicións. Pregúntanos Gonzalo desde o Páramo, dime Paula, a min encántame que nos pregunten tan pronto porque dá má sensación de que nos escoitan, de que por menos hai xente escoitando. Nos di, pero como se demostra, di Gonzalo, a naturalidade? Vese pronto cando alguén é natural ou vense moi pronto cando alguén é moi finxido? A ver, é normal chegar con certo grado de nerviosismo. Bueno, é normal ou non, depende un pouco tamén a persona. Penso que cando unha persona encaixa no perfil, vai con tranquilidade e vai con certa naturalidade. É verdad que, a ver, e en momentos onde hai o mellor a oferta e a demanda pois non están moi equilibradas, parece que nos estamos xogando moitísimo, non? Pero eu penso que o ser natural, penso que cada vez máis, bueno, non sei, os entrevistadores, cando unha persona entra pola porta ou está na recepción, non? Esperando. A min gústame, por exemplo, salir, recibilo, decirlle se atopou ben a dirección, ou outra cousa, vai frío, había sitio para aparcar, e aí rompes un pouco ese xeo, non? E despois, a partir de aí, todo flúe de outra forma. Pero, insisto, que eu sei que isto é importante para que os candidatos teñan en conta, pero son consciente de que hai unha labor que os entrevistadores e os seleccionadores temos que tamén mellorar. E algo, antes preguntábamos, Ana, polo que non se debe, como non se debe comenzar, non? Pero, e algunha resposta que ti creas que non se debería dar? Xa dixeches un pouco o dos cartos, polo menos así de principio, pero non sei. Máis que nada porque sea de forma ordenada, é dicir, se aínda non falei da función, das tarefas, das responsabilidades, etc., pois non ten sentido, non? Non ten sentido ao mellor empezar por unha parte que o primeiro, antes de saber se o candidato lle interesa o posto de traballo ou o seleccionador cree que... É dicir, facer as cousas aceitadas e no seu tempo, pero penso que todo é preguntable, todo. Antes na previa, así un pouquiño, mentre nos conectábamos con Zoom, non? Falábamos da importancia, non? Desa xente que está estudiando e traballando, non? O saber mergullarse, non? O saber bucear, non? A esas persoas de últimos anos de carreira, últimos anos de estudios de formación profesional, que se empezan a plantexar, non? Teño que deixar de estudar, ou bueno, ou non, teño que seguir estudando, pero teño que empezar a entrar no mercado laboral, non? Ti que te recomendas? Que ten que empezar a facer? A ver, evidentemente, mentras estudiamos, podemos traballar, podemos buscar tipos de traballo que encaixen, porque, bueno, se o objetivo é sacar
unha formación profesional, unha formación determinada, un estudio universitario, etc., temos tamén que ter o tempo e tempo de calidade, non, para dedicarlle. Pero penso que hai un montón de traballos que se poden compaginar e hai un montón de áreas de actividade desde voluntariado. Penso que o máis importante é desarrollar competencias. Cando unha persona tivo experiencia, aínda que sea con un voluntario, con unha actividade que a veces é un hobby, pero que tes que, bueno, que te permite interactuar con máis persoas e enfocalo casi como un traballo, se desarrollan unhas habilidades que vamos, o sea, que imos con moita vantaxe, dende logo. Entonces, eu iría a desarrollar competencias transversales, competencias que non teñen que ver ca disciplina do que estudamos ou o que nos queremos enfocar, sino que valen para calquera tipo de traballo. Moitas veces hai áreas ou sectores de actividade, como, por exemplo, é a hostelería, que está con un valor, pois, casi polo chan. E digo eu, pero se aí podes poñer en práctica unhas competencias como é atención ao cliente, orientación comercial, calidade de servizo, o sea, un montón de aspectos que son cruciais, traballo en equipo e que hoxe penso que debe de ser o que vai por diante de todo o coñecemento logo máis técnico. Pregúntanos Marcos desde Arzúa, Ana, nos di, entonces hobbies sí, nos di, porque eu teño entendido que sempre nos din que non hai que sacar os hobbies nas entrevistas de traballo. No, os hobbies sempre, o sea, a vida consiste en algo, decimos, non? Conciliación, vida familiar, vida personal, vida laboral, eso é un compendio e evidentemente, é dicir, un hobby sempre ten varias áreas, aparte de disfrutar, que é do que se trata, é capacidade de esforzo, hai moitos hobbies que son de creatividade, outros de traballo en equipo, outros de colaborar, outros de, bueno, nos que intervenen de determinadas facetas que son super importantes, pero bueno, por suposto os hobbies penso que sempre. O sea, hobbies que poñen en valor as competencias, non? Como decías antes. Exacto, eu creo que é crucial e que como marca personal, a veces hai xente que non ten experiencia laboral e que neses hobbies hai que extraer esas competencias que eses hobbies che permiten ter e presentalas. Eu penso que ademais isto é unha mensaxe moi importante, non? Porque que enlazará con unha pregunta que che farei despois sobre a experiencia, non? Pero, Ana, decíamos, hai unha mensaxe que estamos tratando mellor de trasladar en todas estas entrevistas, non? Que é a pregunta de, claro, hai moita xente que supoño que levará moito tempo desempregada e que está ao mellor entrando en un bucle difícil, non? Porque é verdade que se levas moito tempo, ao mellor isto xenera moitísimo desánimo, non? Que lle dirías a esa xente que leva tempo sin atopar un traballo? Eu penso que é difícil, entendo que é difícil, pero que temos que facer, o sea, unha análise de como estamos, o sea, que está demandando o mercado, como estamos nós, cal é o noso nivel de empregabilidade frente a iso, é dicir, como estamos, cal é o gap, cales son as competencias que se están demandando e como nos atopamos nós en elas. E facer aí como un check e unha comparativa e ir a por eso, é dicir, pois sempre é un momento para actualizarse, para reconvertir, para reorientar, e se hai máis demanda en sectores dos que o mellor para o que nós estamos máis preparados ou temos máis experiencia, penso que todo se pode transformar e temos que ter esa mentalidade aberta de transformación. Pregúntanos Iria desde Laza, Ana, nos di, entendo que falas de adaptabilidade, nos di, non de adaptabilidade, e pregunta, pensas que a oferta educativa está un pouco errada conforme a esa adaptabilidade? Bueno, a oferta educativa creo que cada vez é máis interesante. Hai camiño por andar e, bueno, antes falábamos concretamente da formación profesional, que hai áreas interesantísimas, nichos
para traballar nos que ata hai poucos anos nin existían, e que combinan, ademais, que creo que hai que combinar certa parte de ciencias con certa parte de letras, humanidades, con ciencias sociais, é dicir, hai un abanico moi amplo. O que sí, penso que a educación e a empresa teñen que ir máis xuntas, ir da man, e favorecer entornos e permitir que os estudiantes coñezcan o que é unha empresa, a súa estructura, a súa organización e o que unha empresa, cal é a misión dunha empresa, cales son os obxectivos, para que cada un podamos tamén saber o que podemos aportar aí. Pero bueno, que ambas teñen que ir da man e penso que aí hai un camiño que todo apunta que se vai a ir andando, pero temos que ir xa a por el. Antes presentábache, perdón, porque me metí a min no bucle tamén, non? Como licenciada do século pasado, non? E por que che digo isto? Digo porque a idade importa, Ana. Importa a hora da contratación? Depende de que? Non importa? Non sei. Importa máis que nunca, pero non en negativo, senón en positivo. Penso que hai uns valores de cultura do traballo e de moitas cousas, e que a idade ten que ser un valor. A idade igual a experiencia, evidentemente, ten que ser un valor, e creo que cada día e cada vez nas empresas ten que haber diversidade, ten que haber perfiles novos que veñen pois con ganas, con creatividade, que non teñen presuizos nin nada aprendido e que veñen como un papel en blanco. E logo, eso tense que combinar con xente de máis experiencia, de máis coñecemento. E logo todos, esa mistura, ten que facer, vamos, uns equipos pois do mellor. Pero, por suposto que a idade, non quero decir que a idade para determinados traballos pode ser un condicionante físico, a veces que limita, pero creo que hai que reconvertirse. Está nun preguntarse como podemos reconvertir o noso perfil moitas veces, non? O sea, que poderíamos decir, este mensaxe recalco moito porque me parece que nos estás trasladando unha mensaxe moi importante, non? Sobre todo para esa xente que xa máis maior, non? Que non se trata tanto de idade, sino de experiencia, non é unha cuestión de idade. Efectivamente, e eu penso que cando cada perfil que é experto ou que ten experiencia nunha materia, nunha profesión, nun posto de traballo, eso ten que ser o teu valor, e o teu valor nunha entrevista ou nun proceso de selección, eu quero creer, creer que é o que te fai avanzar nel, e que a idade, e a veces tamén creo que a veces decimos, bueno, pois que a miña idade non teño claro, van a querer a xente máis xoven. Eu penso que o mercado nese sentido mudou, cambiou, e que temos que estar tamén nós predispostos a ver que cousas, independentemente da idade da experiencia, temos tamén nós que reciclarnos e cambiar para entrar en novos entornos de traballo. Ti estás en Delta Cargo, que é unha empresa que ten moito que ver, en certa maneira, non coa mobilidade, ou si, en certa maneira, coa mobilidade, non? Contanos un pouquiño, a parte porque antes me decías, non? Que moitas veces moita xente pode chegar a unha empresa e non ser plenamente consciente de a donde vai, non? E iso pode ser un erro, non? Correcto, e pasa moitas veces nas entrevistas. Eu aquí, hoxe tive unha entrevista e dun perfil dun bo perfil e dunha persona, pois, bueno, pois que estaba máis cerca dos 40 anos, o sea, que me gustou, vale, a entrevista. Cumple todo o que estás dicindo, idade, claro, tal, estamos aí. Sí. Correcto, sí, e ademais con varias experiencias na vida, que tamén aprendes dos erros, aprendes, bueno, que a vida te dá unha experiencia e que te axuda moito a enfocarte. Entonces, sí que me chamou a atención, e para min é o punto negativo, que eu se vou a unha empresa, o primeiro é coñecer, polo menos, ademais hoxe que temos os websites, que podemos consultar nas webs toda a información da empresa prácticamente. Eu penso que é moi importante saber a donde vamos e saber se nos dedica. Nós somos unha empresa transitaria que coordina transporte e logística. Bueno, pois é importante saber pois que somos polo menos desa área de actividade. O mellor non é saber todo o detalle, non, da súa actividade, pero polo menos saber pois a que se dedica Delta Cargo, non? Está claro. Coñecer. E no teu sector, por exemplo, xa que estamos falando dese tipo de sector transportario, de logística, de mobilidade, importa moito, influe moito o donde estés
para conseguir maiores oportunidades ou non? Porque, a ver, a todos pode nos ocurrir, non? Se alguén está en Vigo, onde está o porto exterior, ou se alguén está, ao millor, en A Coruña, moi cerca da zona fronteiriza ou da zona do porto, ao millor é máis fácil para este tipo de sector, ou non ten por qué? A ver, no noso sector, como empresa transitaria que coordinamos actividades de logística e de transporte marítimo, terrestre, aéreo, evidentemente nos estamos donde? Pois cerca de portos, cerca de aeroportos ou incluso dentro dos propios aeroportos, e aquí en Santiago, bueno, pois como zona de interior, que podemos decir, ao final aquí ten a empresa a súa sede, unha sede administrativa e operacional. Entonces, bueno, pois nese sentido non é un hándicap, pero bueno, é verdad que a actividade de transporte e logística, sobre todo grandes ciudades e cerca de isto que decíamos agora, non? E a nosa especialmente, que ten moito de actividade aérea e marítima, pois bueno, estamos cerca dos portos e aeroportos. E ao millor, pregunto, Ana, e xa sei que non é directamente o teu sector e o que fai Delta Cargo, non? Pero me refiro tamén como se hai unha proliferación moi grande, non? Por las grandes plataformas, non? Amazon, tal, de pequenas empresas de reparto e de mensaxería. En ese caso, ti pensas tamén que o volumen está moi relacionado con este tipo de estruturas portuarias ou aquí si pode haber máis oportunidades en máis sitios? Aquí hai moitas máis oportunidades en máis sitios, porque grandes plataformas, almacéns, incluso van a donde o solo pois é máis accesible tamén. Estamos falando de grandes plataformas con moitos metros cadrados, non? Entonces aí o contrario, a veces van a zonas donde a población pois non é suficiente e teñen que moverse ali de diferentes localizacións. O sea que hai un pouquiño de todo, non? Un pouco de todo, sí. A boa noticia pode ser esa, non? Correcto, sí, eu penso que ademais está todo avanzando nese sentido positivamente. E como está o voso sector, non, en este momento, as vosas empresas a nivel de contratación? Porque todos oímos, xa sei que non sodes puramente unha empresa que entendemos de logística como plena, non? Pero todos oímos que é o momento da logística, que é o boom da logística, parece que agora hai moitas oportunidades. Correcto, a ver, nós sufrimos un parón cando foi a pandemia, cando en marzo de 2020 houve un parón importante e fixo que o 2020 fora un ano totalmente de incertidumbre. Pero é certo que eu penso que este 2021 recuperou toda a actividade que non estábamos a facer no 2020. E logo, nós somos un sector tamén un pouco estacional, que a segunda parte do ano, é dicir, empresas que traballan moito co sector textil, por exemplo, vale? E nós somos unha delas. Pois a partir da campaña de inverno, por exemplo, é super forte, de volúmenes importantes, de traballo e reforzos de plantillas. Logo ven o famoso Black Friday que temos a volta da esquina e lo peta. É así. E despois, bueno, toda a campaña Navidad, etc. Entonces, bueno, o segundo semestre do ano para empresas como a nosa é unha etapa puntera. Xa o dixeches, iba a facer unha pregunta porque é simpática, non? Pero decía Carmen desde Melide, que é daqui ao lado, non? Vos o Día de Acción de Gracias, dade las gracias. Debía ser polo do Black Friday, non? Nós traballamos moito con América, facemos envíos semanales de mercancía a América, desde Canadá hasta o Cono Sur. E bueno, o abastecimiento de almacenes nesa zona é tremendo, é moi importante, ali son días moi importantes. Claro. Falabas antes de estacionalidade e é certo, non? Por exemplo, no sector textil, que funciona moito por campañas. E esa estacionalidade no voso sector, Ana, é sinónimo de estabilidade ou non? Me refiro, é verdade que ao millor pois non porque é estacional, pero supoño que ao millor moita xente que funciona ben en unha campaña volves a reenganchar na próxima campaña, non? Totalmente, a ver, evidentemente en todas as empresas hai certa rotación natural. Cando nós conocemos a unha persona, un perfil que ao mellor está con nós 3, 4 meses, 5, en ocasións volve na campaña seguinte ou a veces, como se dá certa rotación, xa se queda con nós. Entón, eu o que sí, a miña recomendación é aproveitar
esos contratos que a veces poden ser máis menos temporais como oportunidades de entrar nun sector que ben pode dar unha opción a quedarte na empresa ou ben pode dar unha opción a decir, pois agora xa teño experiencia neste sector e vou a ser máis empregable tamén dentro desa actividade noutras empresas. Entonces, eu penso que esas campañas e esos contratos que a veces son curtos hai que aproveitalos a tope, porque o mínimo que vas a levar é experiencia nunha área que na que ao mellor non estabas. Entón, amplías o teu espectro de posibilidades. Pregúntanos Marga desde Vigo, Ana. Primeiro di, moitas gracias, Ana, está me parecer moi interesante. Pero me di, eu traballo moito por etapas. Entendo que debe ser non estacional. Entendo, estou non entendendo eu. Aquí pon por etapas, non? Pero digo por como sigue a pregunta, non? E pregunta, ti que lle recomendarías para poder vivir medianamente ben a alguén que traballa por campañas e en outras campañas ao millor queda no paro? Hai algunha maneira de reenganche en estes períodos de baixa estacionalidade? A ver, eu penso que a baixa estacionalidade non concurre, decir, sempre nos diferentes sectores. Tamén quero entender que unha persona pois pode iniciar un contrato temporal, pode reenganchar na segunda e penso que se van dando oportunidades, non? Evidentemente, se non houbera outra forma de solo ir campaña tras campaña, bueno, sempre pode ser unha boa opción para optar a outro tipo de traballo ou de posto, formarse, aproveitalo como unha formación e bueno, pero eu quero pensar que cando estás en varias temporadas, ao final acabas tendo unha opción, non? De incorporarte á plantilla dunha forma xa máis estable. Facemos a mesma pregunta a todas as persoas que pasaron ahora por aquí, Ana, para que a xente tamén coñeza a operatividade, non, dunha empresa, de cada empresa cando necesita traballadores, non? Delta Cargo, cando precisa facer unha oferta de traballo, non? Como opera? En que canales o promociona? Como busca? Espera que lle cheguen? Bueno, contanos ti, cal é a operativa? Vale, a ver, nós somos unha empresa que levamos 30 anos e evidentemente hai un tráfico diario e semanal de currículums que chegan a través da nosa web. A maiores tamén, cando hai un posto específico, poñemos a oferta de empleo na web ou, bueno, pois en algunhas plataformas, en algúns portales de empleo que podemos comunicar esa oferta e a veces incluso en plataformas como estamos actualmente agora, pois en Talentia aproveitamos tamén para presentar, é dicir, a nosa necesidade, sendo que normalmente tanto ca universidade como cos centros de formación profesional son realmente a nosa cantera. Nos recibimos a estudiantes que veñen a facer as súas prácticas e que os vamos coñecendo nese período e, bueno, e vamos tendo aí unha base de datos. A ver, a día de hoxe tampouco en Santiago hai tantas transitarias, porque creo que somos a única, entonces non solemos ter un problema, vale, para esa captación de candidatura. Agora, se falamos xa, que a veces temos pois noutras localizacións, é dicir, en Madrid, en Zaragoza, nas Palmas de Gran Canaria, bueno, pois a veces pode ser que teñas necesidade e tamén temos recurrido a empresas de selección, vale, que nos botan unha man porque teñen referencias desos candidatos, por un lado, e por outro lado, porque, bueno, pois nos axudan onde nós non estamos físicamente. Pregúntanos, Cris, de Noia, Ana, de que tipo de carreiras ou estudios demandades máis no sector transitario? Transitario polo menos vexo que lle quedou. Perfecto. Bueno, pois este sector transitario sobre todo son candidaturas que están relacionadas venses a través da universidade, pois con estudios de comercio exterior, licenciados en empresas que fan o seu máster de comercio exterior, ou e que é o maior volumen, vale, de candidatos que optan as nosas ofertas de traballo son estudantes ou personas que fixeron a formación profesional, especialmente logística e transporte e comercio internacional.
Aí solo o moi único... ben sellado a voso, claro. Moito, porque, a ver, hai determinados términos e hai determinadas bases e conceptos que, bueno, que veñen con eso xa de base. Entonces, é máis doado tamén o período de aprendizaxe, que é unha curva que non é curta, precisamente. Claro. Cando vemos unha oferta publicada, Ana, en que debemos fixarnos moito? E me explico, non? Supoño que a veces hai ofertas que lemos todos e que decimos, isto non cumplo, bueno, voume quedar na casa, ou hai que ir. Cando hai que arriscarse e cando non hai que facerlle perder tempo ao entrevistador? Vamos a... Vale, eu penso que cando o nivel de requerimentos, é dicir, non pasan, suele haber requisitos imprescindibles, requerimentos, pois, bueno, que son como para poñer o positivo, vale? Eu penso que cando nese nivel de requerimentos imprescindible non cumplimos varias das cousas, eu creo que non é o momento de aplicar. Penso que, porque vai a ser prácticamente un descarte automático case no primeiro filtro. Que non cumplimos eu aplicaría, porque esa competencia o mellor podes, ou mesmo nunha carta de presentación ou no teu extracto profesional, darlle unha volta, vale? E orientalo, pero penso que é mellor para non perder nin que o candidato teña unha expectativa por intentar unha oportunidade que é unha expectativa falsa e o entrevistador pois que ao final vai a descartar. Entonces, bueno, non falo de incumplir un requerimento ou dous, pero sí que cando ves xa que non casa, bueno, pois que apliquemos en ofertas que realmente en donde temos algunha opción, non? Unha oportunidade, claro. Antes falabas de que vos recurríades a varios medios, non con 30 anos de experiencia xa tiñades moita base curricular, tamén a través da vosa web, nos decías, ou incluso empresas ou consultoras de recursos humanos, non? Correcto. Pero, desde o outro lado, eu son unha persona, vamos a centrarnos no voso, non? Posiblemente de comercio internacional, ou de comercio exterior, ou de FP de logística, non? E me gustaría acceder a Delta Cargo a unha empresa polo estilo, non? E que fago? A miña mellor opción é Infojobs, currículum, web de empresa, redes sociais. Nese caso, web de empresa, porque eu o sea, nós temos a costumbre de todo o que entra, nós botamos de un vistazo e vamos preconfigurando esa base de datos de perfiles aptos en base a esas 3 ou 4 características, si teñen a formación, si teñen a experiencia, si teñen o punto pois, dos idiomas, que no noso sector é moi importante. Entón, eu recomendaría que a web, e bueno, digo no noso caso, pero creo que é moi importante para todos os candidatos que están a procura dun emprego, analizar moi ben o entorno a nivel do mercado, é dicir, que empresas hai na miña zona, a que se dedican, que actividades, e profundizar nas súas webs, non estar solo pendiente das posibles ofertas que saen nunha empresa de recursos humanos, non? Ou en portales de empleo, porque a veces tamén te podes autocandidatar a través da web. E, bueno, e se tes un correo electrónico de recursos humanos, é dicir, eu, todo o que me entra directamente ao mail do departamento vai á base de datos, co seu filtro correspondiente. Entonces, que non deixemos de facer cousas a hora de proactivarnos tamén. Nos pregunta Marta desde Gondomar, bueno, vexo que está vendo moitísimas preguntas, isto é moi boa, Ana, están aí. Nos pregunta Marta desde Gondomar si non é invasivo iso que acabas de decir de si tes o mail de recursos humanos de alguén, venga, me vou a lanzar a lo loco. Para min non é. E eu, o máximo, penso que un seleccionador, si, claro, recibe tanta currícula, pois pode poñer un filtro para que vaya á base de datos, vale, directamente, pero penso que non, que eu penso que temos que entender que a xente está buscando traballo e a veces un perfil tamén que nos chega pode darnos unha luz para algo que non tiñamos pensado ou que tiñamos pensado acometer máis adiante. Entonces, bueno, eu penso que nese sentido é mellor facer unha candidatura proactiva, proactivarse, a estar esperando a que salga unha oferta de empleo.
E nos pregunta Carla de Pontevedra, Ana, nos di, esa evaluación, esa selección da que falabas fai un momento de escoller en función de como está o mercado, é conveniente facela antes de empezar a estudiar ou cando acaban os estudios? E fai un matiz que creo que é moi interesante, di, se a faz antes, que garantías tes de que cando acabe eso siga sendo así? Bueno, non, está ben a pregunta, está moi ben, porque efectivamente a veces creo que é un pouco o que está ocurrindo, non? Que a oferta académica ou educativa frente a oferta que hai realmente de necesidade, non? De man de obra e de postos. Entonces, aí, bueno, pois o máis sensato sería que xa non houbera tantas plazas para estudiar en sectores onde non hai unha salida a nivel productivo. Entonces, si o sistema non o fai ou non o fixo, e penso que agora se está cambiando, penso que nós, pois sería un punto interesante, non? Eso é cando te decía teu pai, pero como vas a estudiar psicoloxía se eso non ten salida, non? E vas e estudias psicoloxía, porque é o que che gusta. E ten saída e moita saída. E ten saída e moita salida, pero bueno, efectivamente houve unha etapa que era moi complicado que houvese para tanta cantidad de xente, non? Que se formaba nesa área. Pero bueno, penso que sí, que o conocer o teu entorno e o teu mercado de traballo é importante para decidir, pero bueno, e se o faz despois de que, porque creo que a maioría estudiamos por vocación. Entón, se estudiamos por vocación, sempre hai un giro que lle podemos dar a nosa vida curricular para enfocarnos a ese sector para o cal pois sentimos que estamos predestinados. Isto é moi romántico, pero eu soy unha romántica. No, pero é bonito, non? Eu me quedo con ese titular, non? Se estudias por vocación, sempre te podes reconvertir. Pois sí, por que non? Por que non? Claro que sí. E antes falábamos, Ana, decíasme que a vosa canle preferente era a web, non? De recepción de currículos. As redes sociais importan algo? Míranse algo? Hai algunha que sea importante? Ou hai algunhas que son irrelevantes? Non sei. As redes sociais, a ver, as profesionais, por exemplo, tipo LinkedIn, bueno, pois a min sí que me aporta, por exemplo, non? E en determinados perfis, sobre todo. Outro tipo de redes, pois o mellor polo tipo de oferta de empleo que ten Delta Cargo, bueno, pois podes compartilo en algún momento puntual, pero o mellor non é o máis atractivo, pero recoñezo que hai moitísimas ofertas de traballo que a través das redes, claro, generan tráfico e generan tamén coñecemento para xente que o mellor non está sabendo desa necesidade. Sí, considero que é importante darlle difusión por aí e máis alá de que nós pois non o fagamos demasiado, vale? E tráfico negativo, eso que nos din tantas veces, coidado ca huella digital. A huella digital pesa tanto nunha entrevista de traballo ou por hora todavía non? Que difícil, non? Que difícil, claro. Non sei, eu penso que Dependerá do entrevistador tamén, non sei. Sí, depende moito do entrevistador e depende un pouco tamén de como cada entrevistador queira enfocar eso. Ahora, esa huella, eu sinceramente creo que un bo entrevistador non debe de meterse en ese sitio, é dicir... En ese barro, non? Non debe de meterse, porque temos dereito á nosa intimidade, ainda que hoxe estamos expostos por todos os medios posibles e que nós inconscientemente ou conscientemente nos expoñemos, non? Pero penso, que máis dá o que fagamos no noso tempo libre ou donde sea, non? É dicir, eso, a empresa o que importa é pois que a persona cumpla co seu cometido, cos seus obxectivos e que sea un empleado bueno, pois que está comprometido, non é implicado. E o demais, pois toca noutro, é de portas para fora, vale? Evidentemente todos queremos empleados e persoas pois íntegras, non? Con valores, con ética, etc. Pero penso que bueno, que non nos debemos de inmiscuir demasiado na parte tan personal ou da xente que traballa con nós.
Ana, levas 21 anos no mundo dos recursos humanos, casi nada, non? Algunha anécdota confesable da que poidamos aprender? Alguna desas cousas que digas acórdome dun caso como aquel, cuidado, ou acórdome dun caso como aquel outro que mirade que vens, non sei, algo... A ver, acórdome de cousas, entonces, para decir algo como diste confesable, vale? E vou non a facer dende o cariño tamén, vale? É dicir, isto avanza tan rápido, lembrome nun proceso de selección, estaba eu fai, non tanto, o mellor, bueno, 10 anos, e unha candidata envioume o currículum sin foto, que é viable, vamos, perfectamente posible. Entonces, cando veu a entrevista, díxome, mira, quería adxuntar a fotografía ao currículum, si non hai inconveniente, e díxenlle que sí, díxenlle, claro, por suposto. Entón, pensei que esa me traía o currículum, que daquela a maioría dos currículums eran entregábanos en físico, en papel, e pensei que me iba a dar. Entonces, dou unha foto, e díxome, na disquetera do ordenador, porque estábamos diante, bueno, nunha sala, díxome que la meto por aquí e quería meter a foto, o sea, digo, a ver, na disquetera. Entonces digo, claro, falamos de competencias digitais e ao mellor o que agora nos parece unha barbaridade, non? E por iso digo con cariño. É que seguramente moitas cousas que ainda hoxe non podemos facer dentro de 5 anos, vamos a dicir, pero como é posible? Entonces digo eso, con certo cariño, non? De que as competencias, como cambiou todo, non? E que como hai pouco tempo, pois eso, competencias básicas, que hoxe son máis que básicas, pois non éramos capaces, non? Claro, totalmente. Ademais, é unha anécdota que creo que vivimos todos, non? En algún momento, cando a tecnoloxía, pensamos que había cousas imposibles e outras máis que posibles, non? Correcto, sí, pero bueno, son cousas así graciosas que con certo cariño tamén diso, como Ahora que evolucionamos. falastes de foto, non? E depois vamos a falar do currículum e che iba a facer esa pregunta, pero vámola a quitarse agora. Hai que poñer a foto nun currículum, si non sempre depende a veces? Eu nunca descartei un currículum por non ter foto, nin por tela, nin porque a foto fora máis formal ou menos formal. Penso que cada un se ten que identificar. A foto que pos aí é como ti queres tamén mostrarte, non? Entonces, por que non? É dicir, a foto sí ou a foto non. Eu o que teño claro é que me centro no currículum e non vou a deixar de chamar a unha entrevista a ninguén polo aspecto. Faltaría máis. Perfecto. E como se ten que vestir? Falamos do aspecto, non, Ana? Como se ten que vestir un cando vai a unha entrevista a delta cargo? Quero decir, en general, pero claro, como todas as persoas nos están dicindo, depende moito do posto, non? Pois por eso xa especifico máis, non sei. Eu creo que depende do estilo que cada un temos. É dicir, a min encántame cando ven a xente xoven, que se levan os pantalóns, encima chavales jóvenes ou chavalas, pantalón pitillo, me encanta, o sea, que cada un co seu estilo. Penso que... A naturalidade que decías antes, un pouco. A ver, evidentemente, higiene sí, e un saber estar, vale? Pero despois cada un co seu estilo. Eu, cando vin a Delta Cargo por primeira vez, vin un entorno moi diverso e encántame eso, os diferentes estilos, formas de bueno, pois unha imaxe diferente, xente que viste máis formal, outra totalmente informal, pero, bueno, máis urbanita, é dicir, pois a min gústame, así que haxa diversidade e, sobre todo, gústame máis eso e que non a xente por ir a unha entrevista se disfrace, porque a veces... Por que vamos a poñer unha americana para ir a unha entrevista se non a usamos no día a día e parece que, non, pois como somos e xa está. Logo, se hai algún protocolo en función dun posto determinado, bueno, pois eso xa se lle comentará a persona, non? Ou como que leva un uniforme, pero despois cada un debería de vir libre e sentirse, é dicir, que nos contraten polas nosas competencias, non pola nosa apariencia. Claro. E como empezamos unha entrevista, Ana? Quer decir,
temos que ser máis reactivos, temos que ser máis proactivos, proactivos sí, pero con límites, como falabas antes, non? Vestirnos diversidade pero pulcra, con ese matiz, cuidado, Eso non? sí, bueno, eso é importante, penso, Sí, non? pois Porque é un aquí igual, mínimo. quer decir, reactivo, proactivo, pero proactivo con matices, ti que lle recomendas a alguén que vai A ver? ver, eu penso que sempre que chega alguén para unha entrevista vai a estar nunha sala ou nunha zona na que o entrevistador imos a ir e xa vamos a romper ese xeo, non? Entonces, ese xeo que ti rompes como entrevistador tamén o pode romper el como entrevistado, é dicir, con naturalidade. Eu solo, o sea, penso que naturalidade, a veces pois hai algún candidato cando entra por aquí dice que oficinas máis bonitas tedes, non? Ou non sabía que estabades exactamente pois neste edificio ou nesta zona, que zona, é dicir, calquera cousa que faga que ambas partes estemos nun ambiente máis cómodo e máis relajado. Eu non creo que unha entrevista sexa un examen, nin que un candidato se xogue todo nunha entrevista, non? O sea, que ten que haber eso que hoxe chaman flow, non? Da igual por donde parta, non? A veces hai cousas simpáticas, entonces, bueno, pois por que non? É como nas entrevistas, hai que estruturar, non hai que estruturar, é que a veces con unha anécdota, o mellor ciñeste, non sei, pasa moitas veces un candidato que estivo no estranxeiro traballando a raíz ao mellor dun problema, vale? E por unha necesidade, e contache a súa experiencia, e é fascinante, e aí ves máis en como se buscou a vida, como reacciona, vale máis, o sea, digo para o que entrevista e eres capaz de poñerte máis en situación que o mellor dicindo pois empresa tal, posto ocupado tal e tantos anos. Penso que cada entrevista é un mundo e vai dunha forma e que ben que sexa así, non? Mais alá de que, bueno, os entrevistadores teñen que obter unha serie de información, pero bueno, que pode ser moi ameno e que pode ser moi agradable. Eu penso que a min, cando decidín estudiar psicoloxía era porque me fascinaban os recursos humanos e a parte de selección de personal penso que é das máis chulas, as máis bonitas e penso que temos unha responsabilidade moi grande cando temos a un candidato enfrente e o meu, eu se pudera empleaba a todo o mundo, pero non podo, porque é apasionante de verdad axudar a alguén a encontrar o seu itinerario, o seu camiño, ou que poda, bueno, pôr en valor tanto valor que hai, porque valor hai moito. Cando empezas ti na entrevista, algunha pregunta fetiche, algunha cousa pola que suelas empezar? Aparte desa rompedura de xeo da que falábamos antes, non? Do tempo, de tal, pero cando entramos en materia, hai algo que che guste empezar a preguntar por aí? A min gustame empezar preguntando por que están aquí. Por que están aquí? Que ten moito que ver con eso que falábamos ao principio tamén, de coñecer a empresa e todo isto, verdad? Ou non? Sí, ten que ver, claro que sí. É dicir, por que se fijaron en unha oferta de alta cargo? Que é o que viron? É dicir, por que estás aquí? Non? Que é o que che fai? Para ver se a de entrada cal é o seu interese. Ríome porque en Galicia recibirás moitos, e por que non? Porque somos así un pouco especiais, non? Pero bueno, e supoño que a maioría das xentes que van por aí a unha entrevista seguirán levando a currícula, verdad? Non sei se xa digital, non sei se xa... No, ahora xa non, en man prácticamente xa ninguén. Cando ves a entrevista, a xente xa che enviou previamente o currículum ou ti xa o capturaches da plataforma que fose, entonces, bueno, xa non, hai algunha persona que todavía ven e di traigo por se acaso o currículum, tal, pero cada vez menos, porque ademais, bueno, co tema da sostenibilidade e o reto que temos aí por diante, papel intentamos evitalo, vale? Entonces, bueno. E que cousas importantes sigue tendo que ter un currículum? Se ti dixeras hai 3 cousas que tedes que ter coidado, que tedes que coidar moito, cales serían? A ver, a miña recomendación é facelo breve, é facelo o máis breve posible e eu máis que currículum, a min gustame falar de extracto profesional, que ti en un párrafo podas resumir a túa experiencia e sobre todo as túas competencias.
É dicir, en base a esa experiencia, cales son as túas competencias, e se non tiveche experiencia, como é cando se acaba de estudar e a xente está en busca do seu primeiro traballo, pois orientar en base a competencias que desenvolviches a través de outras áreas ou campos. Pois a verdade é que é a primeira vez que os coito, pero me encanta. Eso de extracto profesional, resúmete en un párrafo, eso me encanta. Me parece, Bueno, témolo que poñer en valor, témolo que moi poñer en ben. valor, non? E, bueno, xa dixeches que breve, non? Ao millor, define esa brevidade, Ana, para que moita xente entenda, porque hai xente que, claro, desde aqueles currículums europeos que eran infinitos hasta os currículums Sí, universitarios que a veces son eternos, pero bueno, que sí, entendo que a veces se necesita esa, non sei, esa sí. especialización, non sei. A ver, chegará un día en que ni siquiera se poña o nome, pero eu por agora o nome e os apelidos os poría, vale? Sería importante, non? Sí, sí, cada vez é certo que nin se sitúan a nivel de residencia, domicilio e tal, eso cada vez ponse menos, non? Sendo que, bueno, pode ser máis ou menos importante, depende un pouco do posto de traballo, pero, bueno, os datos personais os mínimos. Despois, bueno, a min personalmente, aínda que digo que non vou a deixar de ver un currículum nin facer unha entrevista se non ten foto, gústame o tema da foto, non? Creo que sí, que complementa ben o currículum, é a nosa carta tamén de presentación. E logo, bueno, eu falaría da historia académica, é dicir, non fai falta detallar, porque hai xente que detalla a veces a nota que sacou de media en cada ciclo formativo. Non é preciso eso, pero por lo menos saber cal é a súa titulación principal e se quere outras complementarias, non? Pero moi a nivel descriptivo. Digo porque a veces as formacións complementarias son as que están máis relacionadas precisamente ca experiencia. Claro. Entonces, por ter. E logo, na parte de experiencia, penso que non fai falta poñer o nome de todas as empresas, nin todos os anos, ni tal, sino decir, vale, pois neste período, non? Como se desenvolveu o teu traballo. E logo, bueno, eu sí que destacaría esos logros ou esas bueno, pois esas metas que se alcanzaron ou obxectivos, non? Un pouco o que se conseguiu. Pregúntanos, Uxía, desde a Guarda, un currículum vitae que todavía recordes, algo que che impactara, contanos algo que che impactara, Ana. No, o sea, non así, bueno, a veces tes un book de fotos, o sea, ven un currículum e ven un book de fotos, non é preciso, vale, eu penso que eso ninguén o necesita, pero os que máis me están a gustar, teño que decir que é precisamente os de xente que con pouca experiencia ou con apenas experiencia, imagino que tamén están as tendencias dos orientadores laborales, non? Indo un pouco por aí, pero que van as competencias, é dicir, efectivamente, cando non tes que ofrecer especialmente pois unha experiencia, a túa competencia e como te enfrentaches ou mellor a determinadas situacións que te pode. Entón, hai o que máis me chama a atención un pouco, porque é moi difícil falar cada un das nosas competencias. E penso que son un esforzo e un traballo. Tampouco vale poñer como que, por exemplo, unha cousa que detesto, eu personalmente. Vale, eso é moi importante. Habilidades, trabajo en equipo, comunicación, esos son palabras. Penso que as competencias hai que redactalas de outra forma, é dicir, de forma moi breve, pero é dicir, onde as desarrollaches e como, non? Mais que poñer palabras porque, claro, Xa lle contestaches, iría estaba preguntando desde a Coruña, pero eso das competencias estilo párrafo abstracto, como decías antes, ou estilo 1, 2, 3, 4, 5. A mí el 1, 2, 4, 5 non me aporta. Creo que xa lle contestaches, sí. Claro. E penso que é mellor destacar dúas competencias ou unha, e describila máis que poñer aí unha retaíla de 10, porque todos temos moitas competencias, pero penso que o que te define máis, porque é un exercicio tamén, facer eso a veces temos que analizarnos a nós mesmos, non? Sí, totalmente, o sea, mellor 2 descriptivas que non 8 cuantitativas destas, como decías antes, enumerativas. Estamos na época 4.0 que tanto se fala e ti recomendas, nós temos visto xa currículums eso con códigos QR que amplían a información, eso é interesante ou tampouco vale para moito?
A ver, ao mellor é interesante para determinadas plataformas. Eu co código QR non fago nada. Cando recibo un código QR realmente non estou facendo nada. Pero imagino que hai que estar na tendencia, o sea, polo menos contar con iso e saber cando o hai que ter en conta, ou, bueno, sí, é dicir, todo o que veña, pois pode ser, non sei, en moitos traballos e de cara a moitas ofertas de empleo, pois non teño claro que se estén realmente sendo útil ese código QR. Eso. E falar de experiencias anteriores, Ana, que antes se decía moitas veces que non falaras de cousas anteriores, se era malo, se era bo. Ti que lle dirías a alguén? Se é bo sí, se é malo non, se é malo sí, pero en estas condicións, se é bo... Non sei, nunca... Sempre ambas, sempre ambas. Sempre Creo que bueno, as positivas, falar dos teus logros, do que alcanzaches, do que conseguiches, bueno, evidentemente é positivo, e falar dun fracaso ou o mellor de unha experiencia que non hai que tampouco nomear, nin poñer nombres, non, nin apelidos, pero falar de experiencias que foron negativas na túa trayectoria, penso que vale moito a un mismo e vale tamén, bueno, pois a persona que nos está entrevistando para ver un pouco como ti tamén, é dicir, te superaches, non? O mellor. como superaches ou como ao mellor faz autocrítica porque as persoas pois vamos aprendendo tamén, non? Entonces penso que é positivo en todos os aspectos e para min é unha mostra tamén de cortesía cara ao entrevistador, de abrirte e de sinceridade e de que, a ver, a vida non é todo un camiño de rosas, hai experiencias boas e malas e entonces do malo, eu o que pregunto, que suelo preguntar é, vale, e desa experiencia negativa, que aprendiches? A conclusión positiva do negativo, non? Correcto. E a veces, bueno, pois a persona aprendiu pois que era un entorno no que non podía estar, porque non había afinidade ou non os seus obxectivos non encaixaba, e é lícito, é dicir, as persoas creo que non somos nin boas nin malas, encaixamos mellor nun entorno laboral que noutros, entonces, bueno, pois... Totalmente. Ana, estamos xa case acabando, pasa rápido, parece que é moitísimo tempo, depois pasa moi rápido, non? Pero ao principio decíamos que nada máis entrar, eso do salario e tal, quizá era un pouco precipitado, pero ahora como estamos casi acabando, digo, en que momento hai que sacar eses temas se o entrevistador non o saca en unha entrevista de traballo? Salarios, quendas, vacacións, todas estas cousas que nos parecen complexas. O entrevistador debería de decilo, porque eu creo que un bo entrevistador e unha boa empresa, é dicir, evidentemente ten un escenario que ofrecer e é unha función, unha tarefa, con unhas responsabilidades e hai unhas condicións, hai un horario, unha jornada, unha retribución, bueno, e outras características do posto. Penso que eso debe de ser unha asignatura que os entrevistadores deben xa de explicalo no momento adecuado da entrevista. Non creo que sea no momento vale? Creo que é pasado, o sea, explicar un pouco todas as condicións do posto, para que non sea unha posible pregunta incómoda, non? Pero, e digo, eu tamén, se alguén, se eu me olvido de decirlo, ou o obvio polo motivo que sea, que non debería de ser, a min encantaríame, creo que esa asertividade que teña o candidato para decir, mira, gustaríame saber cales son as condicións do posto de traballo e ao mellor non é canto vou a cobrar, non, é cales son as condicións do posto de traballo. Eu penso que eso é importante porque, bueno, pois ambas partes tamén temos uns intereses, non? E nos vamos a declinar, entonces é xusto que ambas partes teñamos a mesma información. Claro, o sea, eso con máis elegancia, non? Cales son as condicións máis que ir aí directamente a facer sangre, non? Sí, porque ademais, bueno, isto é evidentemente o diñeiro e o que ingresamos cada mes é importante, pero penso que as condicións son máis amplo, é un concepto máis amplo co salario. E como debe ser a despedida, Ana? Acabou a entrevista, que é o correcto? E sobre todo despois da despedida, como dirían os do fútbol, o día despois, non? Porque entendo que a veces a espera é moi desesperante e supoño que hai procesos que requiren dos seus tempos, non? Sí, eu nese caso creo que a asignatura pendiente está de novo nos entrevistadores.
Creo que, a ver, nunha despedida o entrevistador debe de dar opción no momento final da entrevista a decirlle se ten algunha dúda, algunha cuestión que non quedase clara e aclarar o máximo posible. E a persona aí, eu nese momento, creo que un candidato deberíamos de aproveitar o candidato a expoñer o seu interese, é dicir, que aí xa fagas, demostres a túa intención, vale, de se estás interesado no posto ou non está. Creo que é importante para que tamén o entrevistador quede con un feedback de, bueno, pois agora fago o meu filtro, fago a miña evaluación, estará interesado, non estará, é dicir, creo que é unha boa maneira de cerrar, manifestando interés. De feito, a min, cando alguén me di, por exemplo, bueno, pois o meu grado de interese máximo, espero que me podades contactar chegado o momento, etc. E cando tamén me din, creo que o mellor, o que busca a empresa e o que eu podo ofrecer, pois non está en línea, ou non? E tamén me gusta, porque creo que por ambas partes, o sea, ao final eso penso que é profesionalidade tamén por parte do candidato, non? E despois un candidato, bueno, aínda que os procesos de selección a veces siguen un itinerario que non depende sempre do entrevistador, depende da empresa, do momento, e a veces se estenden no tempo. Deberíamos de manter un pouco o contacto con esas persoas entrevistadas para decir que o proceso sigue en marcha e que todavía non foi tomada unha decisión. E a veces non é posible pola cantidad de ofertas, pero que o candidato como mínimo pode sentirse a vontade de mandar un correo electrónico e de decir que sigue interesado no proceso e que está pendente de calquera avance ao respecto. Entonces, bueno, pois penso que eso é unha... Porque a veces hai candidatos que mellor non chaman e dicen non quero molestar e tal, pero cando hai un interés real e cando ven que o seu perfil encaixa no que a empresa está a demandar, pois que seamos atrevidos nese sentido. Ana, está terminando isto xa estamos na hora. Algúna cousa que non te preguntara e que ti creas que é importante, sexa importante transmitir, non, para esa xente que nos está escoitando? Moita xente decía ao comenzo de institucións de inserción social, moita xente seguramente desempregada, moita xente, pois, que todas estas cousas que falábamos, non, que por tempo no desemprego, que por idade están desanimadas. Que lle dirías en este último momento? Eu diría que analicemos cada un de nós como é o noso perfil, cal é a demanda, que o intentemos todo, que o fagamos todo e máis, e eu penso que o mercado de traballo, sendo que, bueno, pois non hai sempre as oportunidades que un precisa, non? E no momento no que un o precisa, que penso que se está movendo moito. E eu, a miña impresión desde Delta Cargo, penso que vamos a seguir unha inercia do ano 2021 que non foi mala. Non olvídome dos ERTES, vale, e de toda esta situación problemática que pasamos, pero creo que estamos nun curso bo, e que fagamos todos o máximo posible, pero que nos analicemos tamén que máis podo facer, e que penso que é un momento de reconvertirse. Si teño unha experiencia en algo determinado e non me sale traballo aí, ou vexo que non é un sector que se este movendo moito, teño que buscar a maneira de profesionalmente reorientarme a outra actividade. Pois moitísimas gracias, Ana. Gracias. Gracias a vos, un placer. Pois gracias de novo a todas e a todos, a esas persoas que estades todavía no Zoom, que estades en directo a través do Facebook ou que nos vedes en diferido. Gracias no nome da Fundación Pública Galega da Formación para o Traballo. O vindeiro mércores volveremos cunha nova destas entrevistas. Seguramente trataremos de recuperar a entrevista de Randstad que hoxe non poido ser. Esperemos que ese día se poda materializar. Mañán seguiremos con unha nova sesión da Academia de Habilidades Transversais falando de comunicación. E nada máis, esperarvos a todos, agradecervos a todos, moitas gracias, e cortamos aquí esta webinar de hoxe. Gracias e boa semana a todas e a todos. Adiós. Moitas gracias.